moito pola nosa lingua e pola nosa cultura e pola contra non son coñecidos. O ano pasado, hai ano e medio, 2 anos, demos a coñecer o primeiro trovador do que hai constancia e que fixera textos en galego. Martín de Padrocelos. Foi unha honra para o grupo musicar os 10 poemas que quedaron dele escritos, e este ano, por múltiples razóns que confluíron, musicamos a outro trovador, neste caso chamado Avelino Díaz, un labrego, un home humilde, dunha parroquia pequeniña entre Meira e a Ponte Nova, a parroquia de Hórrea. Eu souben da existencia deste señor grazas a un grupo de xente dinamizadora cultural que se chamaban Brigadas Chairegas. Un deles, Ferxo, que xa faleceu, aínda hai uns meses, pois era un tolo por Avelino. Sabía das súas poesías, faloume, dixo, algún día poderemos facer unha canción cos versos del. Eu dixenlle que sí, que todos os versos, todos os poemas teñen a súa música, a súa melodía. Despois de Ferxo e de toda aquela xente das Brigadas Chairegas en Lugo, faláronme de Avelino Díaz uns compañeiros de profesión, faloume tamén Neira Vilas, faloume tamén Anisia Miranda. Preguntáronme, e eu tuve que manifestar a miña ignorancia respecto a Avelino, porque me dixeron, pero hai un poeta enorme, como é posible que non o coñezas? Queda cerca da terra xa de onde ti és, chamas Avelino Díaz, non sabes poemas del. Dixe, mira, teño algunha referencia, pero moi vaga, moi suave. Sei que foi unha persoa que se fixo a si mesma, que foi aprendendo pouco a pouco, que volveu á súa terra a dar escola naquelas escolas de Ferrado para sacar, pois, da ignorancia a todos os rapaces e a rapazada toda das súas parroquias. Estivo en Cuba, estuvo en Bos Aires, foi director de algún xornal, escribiu, ten artigos preciosos, todos eles para encher de satisfacción aquelas soidades galegas da tanta xente que emigrou, ben exiliada polas ideas ou ben exiliada polo pan e pola fame. Non hai moito tempo, pouco antes da pandemia, dúas asociacións culturais que hoxe están presentes aquí, tanto a do poeta Avelino Díaz como a Asociación Cultural Xermolos e máis a Irmandade Manuel María, fixéronnos unha proposta ao Grupo Aquenlla de musicar poemas de Avelino Díaz. Quen podería facer a creación por riba da palabra, a creación musical de textos dun poeta que ninguén coñece, do que ninguén sabe, do que ninguén vai facer promoción nin divulgación, que non é vendible precisamente por todas estas ignorancias, pois tiña que ser precisamente un grupo que eu teño que resaltar nesa función que se chama Aquenlla. Aquenlla tírase a piscina, pois de Martín de Padrocelos, que era tamén o trovador descoñecido, ou tírase a piscina con outros autores dos que non se sabe. Por que? Porque somos moito máis do que parecemos. Somos moito máis do que parecemos e padecemos precisamente non saber quen somos. Avelino Díaz, eu leín toda a obra dele, os libros máis importantes, Retama, Pallaregas, de Bezos, incluso os poemas que lle dedicou ao seu gran amigo Castelao.
con quen mantivo unha amizade fonda e tamén foi enterrado na Chacarita. Era moi amigo dos irmáns Suárez Picallo e de toda aquela xente da resistencia que desde alá enchíannos aínda de esperanzas o peito a moitos galegos. Eu souben del moi tarde, moi tarde. Morreu no ano 71 e deixou unha obra importantísima, obra aínda hoxe sin compilar debidamente. Penso que as institucións galegas deberán facer un esforzo por volver sobre os traballos que deixou feitos e dos que nós materialmente non podemos facer acopio. Habería que volver alá. Sabemos que o deixou repartido, o seu traballo todo deixou no repartido varias persoas que nin sabemos de moitas delas. O grupo Aquenlla asumiu musicar 12 poemas, un LP, un CD. Son poemas preciosos. Leída toda a poesía, sábese que Avelino Díaz amaba profundamente a súa terra. Era e tiña o don da palabra, era capaz de tecer melodías impresas nas palabras. Fixo cantos de amor que son incontables e incalculables. Fixo un céxel, que é un modo estrutural poético andaluz, que provén dos musulmáns, e que ademais significa, xustamente céxel significa canción, en donde 2 versos octosílabos repítense varias veces no tempo en que se vai levando adiante a poesía, que é un dos cantos de amor máis bonitos que se lle fixo a Galicia. E a Galicia lle cantar con verbas de enamorar. Certamente, para dar coquí das palabras, para facer poemas como os que fixo Avelino, hai que amar moito. Eu conteilles aos das asociacións que están hoxe presentes aquí que o esforzo musical que fixo Aquenlla foi impresionante. No grupo musical Aquenlla temos por costume peneirar as cancións montós e montós de veces, buscándolle o arranxo idóneo, aquela melodía que mellor acae coas estruturas poéticas de cada verso. No grupo Aquenlla presentanse as cancións, aquel que as creou, sobre un soporte musical, escoítanse. Aquí podemos facer isto, aquí podemos facer estoutro, porque non cambiamos de tono, porque non facemos desta maneira ou destoutra, e o grupo vai tecendo melodías, ao mesmo tempo que tece palabras. Neso consiste facer unha canción. Ensayamos a deshoras, ensayamos moitas horas. O grupo fai estes traballos totalmente gratuitos. O único que se pretende ao vender o CD é recuperar os cartos que se pagaron de estudio, de grabación, e nada máis. Teño que dicirvos, en honor a Avelino Díaz, que é un gran poeta, que utilizou recursos que moitos poetas de hoxe non farían, as terminacións e os acentos dos versos en aguda, ou sempre reiterativos en on, que todos escapamos deles para non desvirtuar a poesía. El soubo facer magistralmente. Tiña o concepto na cabeza de Galicia nación, e así o manifestou nos seus versos. E nós, eu como parte do grupo Aquenlla, sentímonos moi satisfeitos do traballo feito porque nos encheu, porque nos conmocionou, porque nos ilusionou, porque pasamos moitas tardes a darlle voltas, siquera unha palabra, para que quedara no seu preciso punto exacto. As cancións e crear cancións leva moito tempo.
desde o momento en que se concibe, sobre todo na soidade dunha guitarra, dun piano, de algo que dea unha tonalidade. E vas vendo como as eufonías e as palabras van acaendo en riba de melodías e de armonías, daste conta de si estás no camiño certo ou non. E cando configuras unha canción, é algo así como o traballo dun libro, e non estou exagerando, porque eu tamén son culpable de algúns libros, pero un libro pódese volver atrás, manipular. Nas cancións é difícil volver atrás, volver a recompoñer desde o principio aquela alma que ti metiches a aquelas palabras. Eu insisto, Avelino Díaz, do que temos fotos con Castelao. Castelao estaba presente na homenaxe que lle brindaron. Fotos cos irmáns Suárez Picallo, con toda a xente aquela que a nós nos sona dunha xeración anterior, moi anterior a nós, foi xornalista. Eu quería facelo nunha entidade que tivese que ver co xornalismo, porque ademais de escritor e de poeta, foi xornalista. Xornalista quere dicir responsable da conciencia do gran público. Os xornalistas non sei se o saben, se o din siquiera na facultade, poden mentir aunque non deben, poden contar a medias a verdade, poden contar a medias a mentira. Pero mentras non conten a verdade e mentras non digan o que hai que dicir, nós como pobo tampouco acadaremos a liberdade que soñamos. El, Avelino Díaz, foi quen de contar a verdade. E penso que é un momento idóneo para que fale Alfonso Blanco Torrado, vello loitador pola cultura. Coñeceu tamén as brigadas chairegas, coñeceu a Neira Vilas e a Anisia preguntándonos por Avelino Díaz. E sería ben que nos contara, pois esta experiencia que tivemos entre todos. Bueno, xa dixo mero o fundamental, pero volver a convidarvos a escoitalo, a Avelino Díaz e a lelo, e sobre todo salientar e remarcar que este traballo, grazas a Kenya, é froito dese tecido de asociacións culturais que hai en todas as bisbarras de Galiza, en concreto na Terra Cha. E, como el dixo, foron as brigadas pola defensa do patrimonio chairego alá a comezos do milenio, cando Maribel Freire pois presentounos a Avelino Díaz para nosotras e nosoutros un descoñecido. Pero axiña alucinamos porque, a pesar de estar a mellor parte da súa vida en Latinoamérica, coñecía a fondo os problemas de Meira, de toda aquela comarca, Río Torto, etc., da Terra Cha. Por exemplo, as Segas, a Castilla, que agora tamén anda estrenándose estes días un documental de Hórrea, precisamente o berce de Avelino, e fálanos tamén na súa obra, sobre todo, dos problemas de Galiza, da emigración, como poeta, como escritor, como xornalista. El foi un activista cultural, sobre todo na Arxentina, e doulle pulo á Irmandade Galega, á Asociación de Meira, aos colectivos tan abundantes que había daquela nesa nación e noutras de Latinoamérica. Por iso, hoxe, volvendo a él,
somos capaces de descubrir o seu compromiso e somos capaces, sobre todo, de descubrir tamén todo o esforzo desta xente que en Latinoamérica mantiveron viva a nosa cultura e a nosa fala. Grazas, pois, a Bos Aires, a Montevideo, a México, etc., mantúvose viva a nosa fala e a nosa cultura aquí. Avelino, amigo, como dixo Mero, tamén de Castelao, amigo daquelas colectividades, foi capaz de dar a súa vida para que o noso pobo seguese así presente. As asociacións culturais da Terra Chá queren que se manteña vivo este facho acceso e por eso seguimos adiante tras os seus pasos. E realmente a música é a alma do noso pobo, por eso, gracias a Kenya, podemos chegar aínda máis lonxe no coñecemento deste gran patriota e, sobre todo, temos que espallalo na xente máis nova. Estáse aquí o proclamo, estáse facendo un esforzo, mesmo dende os centros de ensino de Meira, dende o Colexio Avelino Díaz de Meira. Temos todos os anos, a comezos do outono, a festa da afirmación e a dignidade ali no Pedregal de Irimia, un pedregal que tamén el reivindica frente a outra xente que parece que se pelea, que se o miño nace no Pedregal, que se nace noutro sitio. El, sin embargo, reivindicou dende sempre o Pedregal de Irimia como o berce do noso pai, o Miño. E ali acudimos todos os anos a celebrar a dignidade do noso pobo tal como el nos ensina. Entón, seguiremos escoitando gracias a Kenya e seguiremos lendo porque estáse facendo un esforzo para publicar os seus versos, os seus poemas e para que deixe de ser un descoñecido. Por parte da Asociación Cultural Xermolos falou Alfonso e tamén da Irmandade Manuel María. Agora, por parte da Asociación Poeta Avelino Díaz. Hola, boa tarde. Bueno, para min é un honor estar hoxe aquí, participar nesta presentación. Moi emocionada, sinto un orgullo por parte da nosa asociación poder estar aquí presente, sinto un orgullo emocional porque a Kenya poida participar e colaborar con nós no espallamento da figura de Avelino Díaz. Digamos que a nosa asociación recuperouse fai 8 anos con amigos, veciños e compañeiros para intentar a través da cultura e a través do espallamento da obra de Avelino Díaz intentar conseguir que se lle dedique un día das letras galegas neste país, non? Hasta a día de hoxe non o conseguimos, pero seguímoslo intentando. Entre os actos e as cousas que levamos adiante, pois é expandir a súa obra e expandir a súa poesía. Cando chegou a nós, entre comillas, a proposta, ou ao revés, ou nosotros lle fixemos a proposta a Kenya, no momento en que eles aceptaron, para a nosa asociación foi como un pulo, foi como un orgullo que un grupo musical de impacto autonómico, impacto nacional, con premios internacionales, pois nos aceptase esta proposta, non? Hoxe en día temos un disco, gracias tamén a todo o traballo que fixeron os músicos e os compañeiros da Kenya, gracias á participación da Asociación Xermolos das Irmandades Manuel María, e que conleva o que a música e a poesía de Avelino Díaz se expanda mundialmente.
Este verán tivemos a oportunidade de facerlle chegar a un neto de Avelino Díaz que nos acompañou uns días en Meira, e é moi emocionante poder trasladarlles á familia e poder trasladarlles a todos os compañeiros e veciños que este persoa, Avelino, que foi un emigrante, un neno emigrante, vamos a dicirlo así, porque é a primeira vez que marchou a Argentina, como el decía, con un cambiante de outro, e tiña 12 anos. Entón, foi, bueno, acompañado por un familiar e o trasladaron a Argentina para intentar ganar unha mellor vida. Entón, a súa pena foi de non poder volver a Galiza, con lo cual toda a vida que estivo en Argentina e en outros países aos que se trasladou cando foi mozo, foi un pouco a pena de non poder volver á súa Galiza natal. El sempre ten ese recordo de volver a Galiza. Eu, que son unha xeración bastante menor que el, cando eu leo a súa poesía, a min, incluso a min, que son da mesma zona, que eu son nativa da Ponte Nova, e me costa, teño que ler a súa poesía 2 veces para ler e interpretar esas palabras dese galego que se está perdendo, dese galego que non nos deixaron durante anos, se perdeu, non nos deixaron estudar, non nos deixaban nin falar. Entón, recuperar esa poesía, espallala, dala a coñecer, e iso é o noso futuro e iso é un traballo da asociación. De verdad, que me sinto orgullosa de estar aquí presente hoxe. Me sinto orgullosa de que un grupo como a Quenya nos puido ou nos quixo musicalizar estes poemas. Dar as gracias a todo o equipo, a todo en xeral, a todos os que están aquí presentes, a todo o equipo, dar as grazas ás Asociación Xermoles e a Asociación Manuel María pola colaboración que tivemos todos para que este disco sexa adiante. E darvos as gracias a vos, aos presentes, para que a través de isto se poida espallar, poidamos chegar a canta máis xente posible e que o noso futuro de conseguir un Día das Letras Galegas para que a vida, obra e poesía de Avelino sexa espallada, sexa conocida por todo o mundo. Grazas. E queda por falar, pois, sobre todo para comentarvos a parte técnica. Debera ser recoñecido o esforzo que significa facer un disco nestas condicións. Vou explicar brevemente. Mirade, un disco hoxe, tal como fixemos nós, pode costar de gasto técnico no estudo ao redor de 8.000, 9.000 euros. Sempre cando que os técnicos non cobren, sempre cando que os músicos non cobren tampouco. De tal xeito que fixemos unha pila de CDs para que ao vendelos se recupere todo ese custo que tivo a elaboración dun disco. A elaboración dun disco trouxo consigo que xente como Álvaro, que vai falar agora, botase, xunto con Manolo do Pico, que está lá atrás, horas e horas nunha casa que fixemos ser estudo de grabación para perfilar todos os matices necesarios para que aquel son, aquela palabra, sonase precisamente como queríamos que sonase. E entonces, por eso ten a palabra tamén Álvaro Cardalda, que é de Vilaxoán, a carón de Vilagarcía, e que vos pode contar como é a elaboración do pan, como se elabora ese pan que despois poñeremos na mesa e que cada un de vos poderá saborear debidamente. Bueno, pois moi boas tardes. Gustaríame contarvos un pouquiño como foi o proceso de elaboración deste traballo da Quenya, que, como ben dicía Mero, pois, se non recordo mal, é o 17 ou unha cousa así. E este traballo foi un traballo que leva madurado máis de un ano, máis case de un ano e medio, e é un traballo onde se misturan cancións propias de autoría, neste caso na versión musical, digamos, parte delas de Mero e outra parte
de membros do grupo que fixemos a autoría musical das pezas. A dificultade que ten facer un disco musicando poesía é ser capaz de, a través da música, expresar o que quere dicir o poema. E eu creo que esa é das cousas máis complexas para conseguir que a música transmita o que transmite o poema. E aí é onde entramos a parte técnica, a parte de produción técnica e musical. No grupo traballamos todos e todos aportamos, e hai unha parte que é a parte da grabación e a parte técnica, que é cando se perfilan as cousas e se conseguen os sonidos para que de algo que parte dunha maneira chega a ter un son que se aproxima ao que cada un pensa que pode ser. E aquí temos 12 pezas variadas, 12 cancións, poemas musicados que van dende case a música tradicional, digo vos case porque non son pezas tradicionais, senón son pezas de autor, pero que parten da tradición, e ao mesmo tempo hai dende cantos de Berce que escribiu Avelino e podo dicirvos que hasta hai achegas ao pop e ao folk. É un disco moi variado, é un disco moi atractivo e eu creo que é un disco que merece a pena ser escoitado, non só porque o fixo a Quenlla, senón por dar nome a esta persoa, Avelino Díaz, un poeta descoñecido que espero que gracias ao traballo que nos fixemos que escoite moitísima xente. Pois nada, hasta aquí chegou esta exposición ao redor do disco 16 ou 17 ou 18 da Quenlla. Eu sei que son unha pila deles porque estaban todos, pero non cheguei ni siquiera a facelo total deles. Nós estamos moi satisfeitos con el. Non se fixo con axuda de ninguén. É dicir, non se lle pediu a ningunha institución nada. Quixémolo facer a pau seco. Tampouco quixemos, senón esa sinxeleza necesaria para facer un algo que nos emociona, porque sabemos que ese é o sistema para que poida transmitir a mesma emoción que nos sentimos. O certo é que entra dentro da vontade de moita xente, os que somos daquel territorio, da provincia de Lugo, da Terra Chá, de Meira, de todos os arredores de Pol, temos confluencias coa fala de Avelino Díaz. Avelino mete ese i epentético moitas veces na i alma. El fala do ceio, ese i epentético para separar fonemas que nos distingue tanto nos territorios da Terra Chá como tamén en Ourense, en distintas zonas de Ourense. O é paragóxico que utiliza tantas veces nas súas palabras configuran unha variante zonal dunha fermosura terrible, tanto así que cando sentimos falar alguén baixo ese código sabemos que está moito máis cerca de nós. Por iso quixemos tamén mantelo nas cancións, quixemos que eso fora patente, que se sentira, que se puidera interpretar con toda a dignidade. Corremos entonces un pouco en contra da normativa que unifica e globaliza, que non nega, porque non debe nin pode negar estas variantes zonais, pero que sí fai patente e significa a variedade xeográfica e humana na que participamos. Si tedes oportunidade, ademais, de escoitar o disco da Quenlla, que non se regala porque non hai cartos, xa vos lo dixe, porque estamos, todos os CDs que se fixeron costarán 15 euros cada un para pagar os gastos previos que houbo de estudio de grabación. Vos estuvestes no estudio, vistes como era a artesanía deste disco, pero tamén é interesante que vos enteredes da vida de Avelino. Sería importantísimo recuperar a obra xornalística, sería importantísimo incluso
moitos dos sonetos que Neira Vilas me pasou, escritos en castelán. Vos sabedes que o soneto tamén é unha fórmula bastante complicada. Os sonetistas vos nótaselles nos primeiros versos, nótase si dominan a arte do soneto. El domeaba perfectamente a arte da poesía e os sonetos saíanlle redondos. Sabía no primeiro verso con que verso tiña que acabar. Eso non é doado, non é doado. Sonetistas vos que dos nosos tempos, Fiz Vergara Vilariño, Darío Xoán Cabana, poetas que sabían facer sonetos, que decían o soneto xa desde a primeira palabra. Avelino Díaz tamén foi un gran poeta, foi un bo xornalista e gran xornalista, tuvo a ben alentar a moitos emigrados que estaban no desespero e que querían, como a él mesmo, volver algún día á patria. E fala en moitas cancións, confunda a palabra patria con matria e tamén con praia, como se nós foramos ese mar donde terminan os ríos. Moitas grazas pola vosa presenza e se queredes preguntar calquera cousa, aquí estamos. Si sabemos responder, intentaremos facelo. Grazas tamén a Luís que nos facilitou todo de poder estar hoxe aquí con vos, de non facelo en calquera lugar, en calquera bar ou cafetería, sino darlle pois esa dimensión xornalística que merece e esa atención primordial como escritor, como periodista, como poeta. Se non hai máis nada, pois moitas gracias. Foi un placer. Graciñas. Perdón, un inciso. Vale, nós como Asociación Avelino Díaz, todos os anos, facemos unha serie de actos dedicados á memoria e á honra de Avelino Díaz. Este ano, coincidindo, sempre intentamos celebrar estos actos, unha parte destos actos celebrando o seu aniversario, neste caso, nos tocan os 126 anos da súa vida, no seu cumpleanos, e este ano vamos a dedicar os actos a expoñer o disco de Avelino Díaz, o disco da Queña. Entón, o vindeiro, se algún se queda convidado a acercarse a Orria o día 17 de novembro, que tendremos ás 8 da tarde na Escuela e na Asociación da Orria a presentación do disco, dado que os compañeros que se poden participar queiran, están todos convidados, vamos a facer, a propia asociación vai a facer unha presentación do disco. O día 18, en honor a Avelino Díaz e o disco da Queña, faremos unha pola vila no concello de Río Torto, no propio pueblo da Rodrigas, iniciando con actividades desde as 6 da tarde, facendo unha presentación do disco e todas as cancións que van a sonar, e con música galega e actividades durante toda a tarde. Quedades todos convidados. Si queredes, a 15 euros. Fotos sacaron antes, non? Si, Sacaron-las antes. E tamén sacou Manolo do Pico, tamén fixo fotos. E Castor debeu nos gravar, creo, imagínome. Bueno, eu quero levar 3 desde aquí, vale? 3. 3 por... No, 3 para pagar. Sí. Nós temos discos da asociación nosos. Estos 3 discos que me vou a levar son 3 discos que quero pagar porque son para os meus regalos de Reyes do meu irmão, da miña familia, e estes son para mí. Estos persoales, despois xa, aunque sexa maiores, estes son os...
fixemos foto. Vasnos reenviar o vídeo que gravaches, Temos verdad? que... Pero... Ai, Dino, teñen razón. Pero a Que demostrar. presentación podémola facer, ó. Unha... No digo aquí. Pero podemos facer unha presentación, o mesmo Claro. que fixemos aquí. É que o propio... Bueno, a ver. O propio sería en Vilalba, e que pagaran un concerto o Concello de Vilalba. Eso sería o ideal. Eso sería o Nós propio. estamos, bueno, xa sabes que Sacaches o... Castor, sacatenos unha Xa para... mandarás, Xa coño. me reenvían. Reenvíanos Álvaro para poder, ahora de paso que nos vamos a colgarlle as a... Sí, antes a WhatsApp. Exactamente. Pois xa está, recollos... Eso sería o ideal. Claro. E ademais sería unha posta en... En escena, unha... Entendes, en serio, unha posta de largo. Sí, unha posta, bueno. Para que aprenderan tamén polo lado da De tal letra. forma, por exemplo, imagina que si nosotros ahora que vamos a facer estas dos presentacións, nós con Marisco e tal, eu vou intentar falar ca Radio Mariña, logo esta da zona Xa, dali, sí. un pouco, despois se eles queren contactar con vos, paso o teu teléfono. Sí, ó. Vale. Claro. Eu vi a 17 Ti... en un acto de regueifas en Vilalba. O día 17. Bueno, pues tampouco pasa nada. Mira, Van a ver se as horas... isto é o día 17 na Orria é ás 8 da tarde, pero é unha presentación, digamos, para a Asociación da Orria, para os veciños da Orria, que sempre colaboramos